boa acollida e éxito de participación por parte da comunidade educativa levou a que os organizadores non tivéramos ninguna dúbida e nos lanzásemos a unha segunda edición, contando, ademais, de que esta cita se consolide no calendario feiral de Expo Ourense e teña continuidade no tempo, con un objetivo que é orientar o alumnado sobre por onde continuar a súa formación académica. Outro, servir de plataforma de promoción da calidade e innovación dos centros educativos da provincia de Ourense. Creo que tamén unha moi boa ocasión, unha feira como esta Feira Educativa Educourense, unha moi boa ocasión para poñer en común os diferentes proxectos e as diferentes iniciativas nas que están a traballar os centros educativos, que moitas veces cada un está a desenvolver os traballos no seu propio centro, nese contexto arquitectónico, por decirlo de algún xeito, non? Sin sair cara fora, e moitas veces é moi positivo que teñamos ese espazo de convivencia para poder ver en que está traballando cada un dos centros e cada unha das diferentes vertentes da oferta educativa que temos en Galicia. A Feira de Ourense, Feira Educativa de Ourense, forma parte dunha iniciativa que dende o curso pasado se puxo en marcha por parte da Consellería Galicia Educa, que ten como finalidade achegar a todo o territorio a distintas escalas mostras educativas que permitan á cidadanía próxima ter acceso a todas esas experiencias que se desenvolven nos centros educativos e que é preciso acercar o máximo posible, como digo, á comunidade.